Sí, eu quero sinalar que, efectivamente, como comentaba antes, xa se pon de manifesto por propios alcaldes e cargos locais do Partido Popular pois críticas a esta lei, non? Acabamos de velo, non? Como se baleira de contido a administración local, como bueno, pois, hai unha serie de cuestións que o propio Partido Popular cuestiona e critica, non? Como estas cuestións que se xan recomendacións e que non sexan obrigacións, non? Hai moitas cousas que me fai gracia como o propio Partido Popular non comparte, non? Outro dato a sinalar me parece que é moi importante, eliminar duplicidades. Estamos todos de acordo que efectivamente hai que eliminar os chiringuitos e hai que facer que a administración sexa pois, o máis eficiente e eficaz posible. A cuestión é como se van a eliminar estas duplicidades sin despedir a xente. Soraya Sáenz de Santamaría xurou e perxurou a semana pasada, de maneira na rolda de prensa na que explicaba estas medidas, que non iba a haber ningún despido, cero despidos. Bueno, eu penso que unha vez máis é outra das mentiras que sistemáticamente ten o Partido Popular a hora de presentar estas reformas, non? Tamén decía Rajoy a semana pasada que se fai esta reforma que era moi necesaria para a administración pública, para non subir impostos e para non recortar en servizos públicos. Bueno, é dicir, ao final se fai todo, non? Se suben os impostos directos e indirectos, se recorta en benestar, en dependencia, en ensino, en saúde pública, se está chegando a risco de exclusión social, a uns índices de pobreza e de falta de servizos no rural, sobre todo, extremos, e aínda encima tamén se propón estas medidas, non? Que, unha vez máis, insisto, baleiran de contido a administración local e lle dan máis competencias á Diputación, cousa que en moitos grupos políticos entendemos, e eu penso que a cidadanía en xeral, que sería precisamente aí onde hai que recortar, eliminar as diputacións que realmente pois son o caldo de cultivo do caciquismo de sempre en Galicia e en moitas comunidades autónomas máis. Sobre o que decías dos recortes en diputados, nós desde a Alternativa Galega de Esquerdas estamos totalmente en contra de que se eliminen diputados porque se resta en democracia, que se eliminen asesores políticos, que se eliminen cargos de confianza. Aí estamos todos totalmente de acordo, pero desde logo recortar en cargos políticos significa darlle máis maioría aos partidos maioritarios, darlle máis representación aos partidos maioritarios e que os partidos minoritarios teñan máis dificultades para acadar a mesma representación. Polo tanto, outra vez máis, baixo a desculpa da crise, aplicamos medidas e política totalmente neoliberal para aplicar un modelo de Estado que é o modelo de Estado do Partido Popular. Xosé Somoza, de las